Está o gato pidichón. Este é un gato de está a chorar todo o tempo. Vamos, vente, Rufo. Ou Rufa, non o sei. Eu sempre que paso por a Golada me encanta pararme un ratiño neste lugar, nos Pendellos. Hoxe rehabilitados, un bo traballo de rehabilitación, pero eu sempre penso e imagino como sería isto fai moitísimos anos atrás, cando aquí se celebraba o mercado. E se me ocurría, madre mía, cantos tratos se farían e cantos o movimento económico que se diría había neste lugar. Bueno, pois os Pendellos, xa sabedes vos, eran, podíamos dicir, un centro comercial, como hoxe un centro comercial dos que vemos, non? E aquí pois se facían transaccións de todo. E tiña que ser un ambiente impresionante, o igual que cando estamos nun centro comercial actual, coas súas bancadas para colocar os produtos. Chulo, chulo, chulo. Mira o gato que non me deixa, mira que anda a chorar todo o día. Este é un gato que ven así a mendigar, a ver se algo, non ten pinta de que pase fame, pero o tipo colle, vai miau, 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 a ver se cae algo. Vale, nada, que vos comentaba isto, dos Pendellos da Golada, que é un dos sitios que a mí me gusta parar un rato e dar unha volta. E agora que iba camiño de Antas de Ulla, eu collo para aquí e vos conto un pouquiño destas cousas que me gustan. Ta logo, darlle me gusta, se vos gusta, claro. Ta logo.